Metémonos de cheo no minuto final, prova definitiva, hoxe con Marc do Carballiño, que chegou hasta ese quinto chance, vai ter opcións de levar cartiños. Se vos tamén queredes vir a Atrápame a pelexar por o voto, xa sabedes, escribídenos aquí ao 618-388-087. E igual pelexades por un bote tan fermoso como o de hoxe, que está en 44.900 euros. Vamos, Marc, a por todas. E temos un fermoso bote e que pode ir para Carballiño. Xa sabes que por cada pregunta que respostas correctamente neste minuto final, levarás 100 euros. Pero se respostas correctamente as 5, levará todo o que hai no bote. Un bote que vai depender das categorías polas que che preguntemos, que son estas 5. Xogamos hoxe con único, marcas, compras, tecnoloxía e animais. E temos un minuto para gañar eses 44.900 euros. Preparado? Listo. Pois veña, moita sorte. E tempo. Único. Cal é o único planeta que xira no sentido das agullas do reloxo? Marte. Non é correcto. Marcas. Que marca de luxo fixo o anuncio máis caro da historia? Louis Vuitton. Non é correcto. Compras. Ademais de Corea do Norte, en que outro país non é posible comprar Coca-Cola? En Cuba. É correcto. Tecnoloxía. Que actor foi o primeiro logotipo de Facebook? Steven Spielberg. Paramos o tempo e imos ver se a resposta é correcta ou non. De momento xa conseguimos 100 euriños con ese Cuba, país, ademais de Corea do Norte, no que non se pode mercar Coca-Cola, e quedanos saber logo que haberá na categoría de animais. Temos ainda 32 segundos por diante, que delle moito aí a Marc, así que fai o uso deles, e imos ver ora se Steven Spielberg é a resposta correcta. Continuamos? Pois veña, concentración. E tempo. Non é correcto. Animais. De que cor é a suor dos hipopótamos? Branca. Non é correcto. Único. Cal é o único planeta que xira no sentido das agullas? A Terra. Non é correcto. Marcas. Marca de luxo. Rolex. Paramos o tempo. Paramos o tempo con ese Rolex. Saberemos se foi esa marca que fixo o anuncio máis caro da historia ou non. Logo desta, irémonos directamente a tecnoloxía. Buscamos un actor, concretamente o actor que foi o primeiro logotipo de Facebook. Logo en animais temos que buscar unha cor, a cor da que é o suor dos hipopótamos, e seguiremos dicindo planetas na categoría de único. Continuamos, 19 segundos. Ánimo, Marc. E tempo. Non é correcto. Tecnoloxía. Non é correcto. Animais. Non é gris a suor dos hipopótamos. Mercurio. Único, ahora. Mercurio. Non é correcto. Marcas. Paso. Ímonos a tecnoloxía. Leonardo DiCaprio. Non é correcto. Animais. Negro. Non é correcto. Único. Planeta que xira. Plutón. Non é correcto. Marcas. Aí. Tempo, tempo, tempo. Ben o prexeu, Marc. Metou aí moitas respostas, pero ao final non demos no cravo. Mira, o planeta único que xira no sentido das agullas do reloxo é Venus. Faltounos Chanel, que foi a marca que fixo o anuncio máis caro da historia, 33 millóns de euros con Nicole Kidman. Al Pacino foi o primeiro logotipo de Facebook, era o actor que buscábamos, e rosa é a cor da suor dos hipopótamos. Pelexouse, Marc non se cuido, pero 100 euriños si que leva Marc para Carballiño. Aí xos mando meu, aproveitos ben, e no próximo programa xogaremos por 45.200 euros. Gracias por estar aí, vémonos, ata a festa.